O traballo máis importante que fixemos neste terceiro trimestre, os alumnos de FP Básica de Carpintería, foi a porta da casa de Rosalía de Castro, en Padrón. A porta vella tiña fendas polo paso do tempo e a folla batiente estaba máis decaída que a outra, e por iso non pechaba ben. En marzo fomos medir e ver como estaba, e ali descubrimos que as ferraxes tamén había que cambialas. Fixemos un croquis da porta. En abril chegounos a madeira, tablor de castaño, o mesmo material que a porta vella. En maio empezamos o traballo. Primeiro cerramos os tablóns necesarios para cada peza. Logo tivemos que depillalos e regresalos. Fixemos todas as partes, largueiros e largueiros interiores, travesaños e entrepaños e reforzos. Para encaixar os tablóns da porta, fixemos unha caixa espiga pasante para poder meterlle os espigos. Encolamos o retalón e montamos toda a porta. Tamén tivemos que lagar a porta, pintala e abrillantala. Utilizamos a mesma cor verde que tiña original. Instalamos unhas ferraxes novas iguais ás que estaban. As dúas batentes rematadas miden máis de 2,5 metros de alto, por 1 de ancho e pesan máis de 100 kg cada un. Finalmente, coa porta rematada, montámola en Padrón o 22 de xullo.